Benvidos a Faladoiro. No programa de hoxe imos tratar un dos temas dos que máis se fala nesta cidade nos últimos tempos. Ímonos centrar na situación das persoas sin teito que residen ou ocupan certos lugares de Compostela, sobre todo do casco histórico. Conformamos unha mesa na que van participar nesta tertulia Concha Fernández, concelleira de Políticas Sociais. Benvida, Concha. Moi boa tarde. Temos tamén con nos a Íñigo Arranz, que é educador de rúa voluntario. Benvido, Íñigo. Moitas gracias. Temos tamén a Xosé Ángel Blanco, xerente de Compostela Monumental. Benvido, José Ángel. E a Marcos Pombo, que é o presidente da Asociación de Veciños Casco Histórico. Hola, boas tardes. Benvido tamén. Aínda que houbo momentos anteriores nos que se deron situacións similares, botaba aquí man facendo un pouco de memoria, pois nunha época na zona de Cervantes co goberno do PSOE de BNG. O certo é que a partir de novembro deste ano vos denunciades ou poñedes ou facedes soar unha alarma porque dicides que, sobre todo na zona da Rúa do Vilar, Toural tamén, hai un asentamento de persoas sin teito que pernoctan ou viven nese lugar, non? Vamos a ver, nosotros planteamos ya esta denuncia no solo en el mes de noviembre, si no recuerdo mal, cuando ya gobernaba el Partido Popular, estaba Agustín Hernández de alcalde, hicimos un escrito recogiendo la firma de vecinos y comerciantes de la calle Rúa do Vilar y de la plaza de Toural. Ese escrito se le remitió al alcalde de aquella, claro, y pasaron los meses, tuvimos una reunión con él, incluso nos entrevistamos con el comisario de policía de Santiago, se tomaron una serie de medidas que, bueno, paliaron un poco la situación porque se había creado una alarma social debido a la agresividad de un par de individuos que andaban por ahí, porque no todos eran agresivos, no tenían la misma agresividad. De hecho, insistimos, el problema viene ya de lejos, como bien decías, ya en su época, tanto en la plaza de Cervantes, se habían producido situaciones similares y fueron denunciadas también ante el Valedor do Pobo, y durante el periodo de gobierno del Partido Popular también se produjeron. Si no recuerdo mal, en Cervantes incluso llegó a haber 2 apuñalamientos, claro, pero uno con el PP y otro gobernando PSOE Bloque. Vos cando vos referides a situacións similares, referides vos a asentamentos ou referides a agresións? Ahí es a donde quiero llegar yo. Vamos a ver, son temas similares, pero bueno, hay aquí un experto en la materia que sabe más que yo y que quizás cualquiera de los que hemos denunciado sobre la condición de cada uno de los sin techo que están en este momento en el casco histórico, pero la situación ha sido totalmente distinta que en Cervantes. Si bien en Cervantes pues eran unas personas que además aprovechaban la proximidad de un centro de atención de drogodependencias para luego pues, pasar un rato en el entorno histórico y que en un momento determinado podían ser violentos, en el caso que aconteció en la Rúa del Villar y en el Toural ha sido el de un asentamiento. Es decir, ahí lo que se ha producido es que en un momento determinado, como hemos denunciado y había recogido los medios de comunicación, se llegaron a montar tiendas de campaña, sacos de dormir, camping gas, vamos, toda la parafernalia para montar un campamento estable en la zona histórica. Hombre, nosotros entendíamos que eso no era de recibo, y luego cuando el tema ha ido todavía a mayores, con amenazas a comerciantes, a gente que pasaba por allí. Y claro, entendemos que eso no es normal que ocurra en una ciudad que es patrimonio de la humanidad, que recibe tanto turismo y sobre todo para el propio ciudadano de Santiago, que no tiene por qué padecer de esta manera, pues bueno, que una serie de personas que con sus problemas, que siempre hemos defendido que hay que tener una relación con ellos de atención y buscar una solución, pues bueno, que se produzcan estas circunstancias, incluso con amenazas, sacando navajas y demás, ¿no? Es decir, eso se ha denunciado. Como veíamos en primera instancia, gobernando el PP, que no se tomaban las medidas o que considerábamos que no se tomaban las medidas necesarias, se hizo ese escrito y posteriormente, al llegar el nuevo equipo de gobierno, ese mismo escrito, porque nos lo demandaban socios y no socios de Compostela Monumental y vecinos, que se remitiese también al Concello. Se remitió, dejamos pasar un tiempo prudencial, veíamos que no había respuesta de ningún tipo y tomamos la decisión de ir a la Valedora do Pobo. A Valedora do Pobo, despois falaremos. Además, conjuntamente, y quiero dejarlo claro, Compostela Monumental, que es la Asociación de Comerciantes
y empresarios del casco histórico de Santiago, y la Asociación de Vecinos Compostela Bella, que es, desde nuestro punto de vista y respetando cualquier otro tipo de asociación, la realmente asociación de vecinos del casco histórico. De hecho, está fundada desde el año 1998 y es la que ostenta la representatividad de los vecinos. Fueron convidados a Sí, lo sé. De hecho, María me ha dicho que no ha podido venir por temas laborales. Pero fueron convidados. Pero quiero dejar constancia también de quiero ello, dejar claro porque, claro, quienes presentamos la denuncia formal ante la valedora somos la Asociación de Vecinos del Casco Histórico, Compostela Bella, y la Asociación de Comerciantes y Empresarios, Compostela Monumental. Pero bueno, tamén quero deixar claro que foron convidados ao programa, non puido ser, pero que o convite estivo feito. Concha, falaba, é algo que repetía José Ángel, medidas. Como se toma unha medida nunha situación como esta? Antes quero facer algún comentario sobre a intervención que el fai. Agradezo que recoñezan claramente que o problema non chega con nós. Con nós sí que chegan un paquete de medidas distinto. Un paquete de medidas que foi validado despois dunha mención de urxencia aprobada por unanimidade na Corporación Municipal no pleno de novembro e que incorpora fundamentalmente e distintivamente medidas de carácter social e tamén vinculadas á convivencia. Medidas como que funciona un equipo de rúa profesionalizado, ao frente unha educadora e unha traballadora social que faen 4 rutas semanales en horario de mañá e noite, luns a venres, vale? Chega con nós de novo un programa de acceso voluntario sempre a pensións para aquelas persoas que poden estar dormindo na rúa. Perdón que te interrumpa, pero penso que hai que explicar cada un dos puntos para que a xente tamén entenda. Estas dúas rapazas... Non son dúas rapazas, son un equipo de profesionales, pero son dúas persoas. Unha traballadora social, unha educadora social, a traballadora social e a educadora... un equipo de voluntarios e voluntarias. Hai un grupo de xente. Que fan? Pois fain un contacto cas persoas e analizan a súa situación persoal, as características que ten a circunstancia na que se topa e as necesidades e fain unha indicación de cuáles son os recursos aos que poden acceder, recursos sociosanitarios, así como a provisión das necesidades básicas, saco de dormir ao mellor, roupa, alimentación, medicación, e fain manter un contacto permanente para buscar con eles cual é o recurso sociosanitario máis adecuado para abandonar ou poder iniciar o proceso de recuperación persoal e de saída desa situación. Despois falabas de pensións. Pensións. Entre os recursos que se ofrecen a estas persoas para que deixen de dormir na rúa e estar na rúa, o primeiro é poder acceder a un programa de pensións de aloxamento en unha pensión transitoria, como poder acceder ao albergue da cidade. Na cidade de Santiago de Compostela hai un albergue co que este concello mantén un convenio notable para que poidan ir a dormir nos períodos que marca o albergue estas persoas que están sin teito na cidade. Tamén é que estas persoas, lóxicamente, polo xeito de vida que estas están vivindo, persoas, obviamente, están nunha situación... Costalle moito aceptar normas. Claro, por exemplo, no albergue hai que... Por eso as persoas que traballan en rúa son unha traballadora social e unha educadora, xunto con voluntarios e voluntarias. O traballo xusto que se fai é de intento de recuperación do bo estado persoal ou psicosocial da persoa. Vale? Por eso son este tipo de profesionais e levamos facendo un intento notable para que se incorpore persoal da unidade de saúde mental do CHUS. Porque, volvo a decir, nos facemos o traballo de rúa. A ese equipo de rúa. Sí, a ese equipo de rúa. E facémolo tamén de forma coordinada cunha metodoloxía de traballo en unha mesa de traballo na que participan, obviamente, as entidades todas que na cidade traballan con persoas sen teito ou sin fogar en risco de exclusión e pedimos a corresponsabilidade nesa moción das outras administracións. Por que?
porque estas persoas obviamente están sin unha vivenda, un dereito básico, vale? As competencias en vivenda non as ten o Concello de Santiago, ou na atención sociosanitaria, tampouco ten as competencias o Concello de Santiago de Compostela. No momento en que hai que facer unha atención sociosanitaria e está á vista que é necesaria, teñen que intervir o Servizo Galego de Saúde. Efectivamente, pois, a experiencia de outros países e de outros concellos, nomeadamente o de Madrid, o de Bilbao ou o de Barcelona, participan outras administracións, a comunidade autónoma directamente, os servizos de saúde e vivenda. A propia Asociación Galega de Saúde Mental, que se preocupou por este tema e fixo un pronunciamento, dice que é imprescindible a implicación do Servizo Galego de Saúde para que podamos encontrar, o sea, unha vía de salida desta situación e unha atención inmediata á situación de deterioro psicosocial na que están as persoas. Esa era unha parte da nosa moción. A atención en rúa, o programa de pensións, tamén o mantemento das condicións da rúa, porque efectivamente entendemos que a situación na que están estas persoas non só as afecta a elas, sino que afecta á convivencia e aos veciños e veciñas na rúa. Entón, duplicouse os servizos de limpeza en toda a zona vella, vale? E duplicouse tamén pois a asistencia da policía local, o sea que non entendemos eso, que se está cumplindo exactamente ca normativa que temos en materia de convivencia cidadá. E solicitábamos tamén nesa moción de novembro a corresponsabilidade de outras administracións, porque para encontrar un recurso de atención integral a todas estas persoas necesitamos a corresponsabilidade de outras administracións, como acabo de decir. Pero a realidade é que hoxe en día a concelleira falaba dese equipo de traballo que contacta dese equipo de traballo de voluntarios que se fai con un convenio do Concello de Santiago de Compostela, pero temos aquí con tamén, Cruz Vermella. Temos tamén aquí a outra persoa que tamén traballa... Ten un recurso que é o albergue, que tamén está conveniado co Concello, pero atende en unhas situacións particulares e efectivamente as persoas que están na rúa non durmen no albergue. Íñigo, ti eres educador de rúa voluntario, ti eres unha persoa que ten contacto ca xente que está sin teito, ca xente que está vivindo na rúa. Sí. Penso que, ou polo que teño escoitado, se me equivoco, corríxeme, que o máis difícil ás veces é establecer o contacto, non? Que hai que ir como pouco a pouco, a modiño. Hai algo que se repite todo o tempo, cando manexes un pouco de documentación sobre este tema, que falase de tempo, non? Das necesidades de tempo, e ás veces, claro, os veciños non teñen tempo porque a situación... Teño que decir unha cousa sobre o tempo. Mira, pero deixemos falar a Íñigo tamén, 11 de decembro, claro. Só un minuto, 11 de decembro, a Asociación Compostela Monumental e Compostela Bella presentou un escrito no Concello de Santiago de Compostela dirixido ao alcalde denunciando esta situación. O 21 de decembro mantivemos unha xuntanza, sabe, o Compostela Monumental, sí, nós e todas as entidades que participan nesta mesa. Cristín, María Abelleira, o 21 de decembro. Yo creo que diciembre no fue. Sí, pero digo eu. Bueno, penso que o máis importante, tempos, para falar insisto, de o tempo máis importante é o que está a suceder hoxe en día en Compostela, e quería saber como era a realidade da rúa, porque Íñigo a coñece de primeira man. Bueno, Ti fas algo similar ao que comentaba Concha, non? Agora sí, é dicir, vamos a ver, dentro do albergue hai un traballo técnico, hai un equipo profesional donde se atende a provisión, que chamou agora Concha, provisión de necesidades básicas. Fundamentalmente, bueno, isto algo dentro do punto de vista legal e xurídico, plan concertado, é dicir, os concellos maiores de determinados unha serie de habitantes, pois deberán proveer servicios tal, ben de unha maneira directa ou ben concertado por medio de convenios, etcétera, etcétera. Cando se inventou todo este sistema, lóxicamente, Concha falou moi ben, pois con actuaciones moi complexas precisan pois de unha actuación de moitas entidades ao mesmo tempo, non? Por eso está a falar aquí tamén de servicio de saúde, etcétera. Bueno,
Entón, dentro do albergue, pois, a xente chega. É un recurso de emerxencia, primeira cousa, importante. Que este posiblemente é o problema de desenfoque o que habería que enfocar, ¿no? Quer decir que, vamos a ver, o traballo con persoas, a falar de persoas sen fogar, tamén gustaríame comezo de empezar a tamén a puntualizar alguna cousa importante, é dicir, que teño tamén aí un dossier da prensa dos dous periódicos máis importantes da cidade, e certamente hai libros xa de estilo dende hai tempo, de como hai que falar de... que decir, hai que decir que da primeira noticia de outro periódico importante, hai que decir que precisamente chamoume a atención en positivo, que precisamente Compostela Monumental falaba de persoas en teito, porque despois realmente os periodistas ás veces pois indixentes, pero a ver, non, pero non estamos a falar de eso, Íñigo. No, me parece moi ben que falas unha autocrítica. Mira, espera un segundiño. Parece moi ben que teñas unha autocrítica. Temos 50 minutos por diante, temos moito tempo, pero que non me parece ben que estou facendo preguntas e cada un contesta o que quere falando do seu. Espera un momento, un segundiño e xa acabo. Entón, falamos de todo, cada un contades o que realmente queirades contar, porque para eso é unha mesa, pero que vos pido por favor que se pregunto unha cousa, contestedes o que pregunto. Te contesto. O resultado, despois de toda esta historia, é que o Toural e a Rúa do Vilar, dende as persoas que andaban, que transitaban, que andaban pola rúa, que, como dice aquí, estaban dunha maneira máis ou menos estable, máis ou menos a situación permanece. Pero a miña pregunta era, como, a ver, porque claro, a xente, que penso que tamén é das cousas que temos que transmitir, como se pode, tú entendías ese tipo de persoas, ou as persoas que se atopan nese tipo de situacións, iso está bastante mellor, porque, que decir, decimos, mira, no, pero por eso parecía que quería facer unha pequena disquisición, pero que parece que son un grupo, é como un grupo distinto. Non, son persoas en unha situación peculiar, pero como a nós. Pero como te chegas, pero mellor se eu me chego a ti a propoñerte algo porque vexo que estás mal, ti eres máis receptivo porque non estás ninguna situación, nin de alcoholismo, nin de depresión, nin vivindo na rúa. Vamos a ver, ti sabes, a ver, que sí, que vamos a ver, que tamén hai anos de prudencia, que decir que dende o ano 89, máis ou menos, que eu contactei cos as primeiras persoas, uno vai tendo de alguna maneira, tes que tamén que educar aos teus educadores. Hai outro grupo, efectivamente, de traballo na rúa que se chama Boas Noites, que ven copiado de Coruña, vinculada precisamente a unha parroquia, aos franciscanos, comenzaron un traballo e tal, e se traslada aquí. Son chavales universitarios, a meirán de parte deles. Voluntarios. Voluntarios. Aí tamén hai un perfil tamén de xente profesional, voluntaria, pero xente que traballa no ámbito da universidade, hai de todo tipo. E a esa xente tamén hai que enseñarle un pouco determinadas normas, entre comillas, de como funcionar. Lóxicamente, unha persoa que está bastante bebeda, pois ten un ciclo, é dicir, pola mañana é mellor falar con eles, que por lo menos que pola noite, etc. Pois claro, é que eso que non explicades, porque dades por entendido, claro, non entende, e de repente, claro, a mensaxe que se lle dá ao espectador é confusa, porque eu cando Concha dicía, vai un grupo pola mañán e outro pola noite. O mismo grupo, claro, e eu pensaba, pola mañán por qué? Eu dicía, pola mañán porque as persoas permanecen ali e o achegamento faise pois progresivo e na medida do posible habitual, normalizado, para que nos reconozamos as características, situación de esas persoas e as persoas reconozan que é un equipo de atención e apoio psicosocial, por decirlo así, é profesionalizado. Mira, cando nos chegamos, como a cuestión non era nova, que soupéramos, Cruz Vermella tiña un programa que a Xunta Calor e Café, con voluntarios, un día na semana, pola tarde. O albergue tiña o programa que acaba de relatar Íñigo, vale? Médicos do Mundo tamén ten outro, vale? Discontinuos, por decirlo así. Entón, detectamos eso, detectamos, por tanto, Cáritas ten un centro Vieiro que atende a estas persoas, o albergue atende a estas persoas, a cociña económica atende tamén as necesidades alimenticias destas persoas na forma que ten a cociña económica ou na forma que ten Vieiro e o albergue. Entón, detectamos que efectivamente era necesario que coordináramos actuacións e que nos asumíamos a responsabilidade de que tiñamos este problema, que tiñamos que atender, e a maneira de facelo é tamén cunha metodoloxía de traballo na que estuveran implicados todos
todos os axentes que traballan e que, por outra parte, teñen convenios cos concellos ou ca Administración Galega para facelo, vale? Por eso, a mesa de traballo e coordinación. Nesa mesa de traballo e coordinación de todas as entidades cos servizos sociais municipais vemos que isto require dunha atención continuada e reconocida. Por eso se monta o equipo de rúa. E outra, un modelo de intervención con pisos de saída, que é o que me quedou por decir da moción. Os pisos de saída, vale? Unha vez que temos as persoas fora da rúa, teñen que ter unha vivenda normalizada, que é o primeiro que temos básico cada un de nós para logo facer o noso traballo diario, ca responsabilidade que teñamos ou ca recuperación da saúde, que é os 3 pisos de saída que se prevén con FEAFES. Que cousa se fai na rúa? Acercarse todos os días por ali, intentar contactar, metodoloxía de traballo dunha traballadora social, educadores sociais e voluntarios, algúns deles profesionais tamén. Contacto, xerar confianza, xerar vínculo, dar a coñecer recursos. Mira, saídas de rúa feitas, 69, no período de novembro hasta final de marzo, que é o que nos informamos á valedora. Número de persoas contactadas na rúa en toda a cidade, 34. Intervencións de equipa, 233. Contacto varias veces con distintas persoas destas 34 en distintas ocasións. Prestacións que se lle ofreceron, que se traballaron con elas. Trámite de documentación administrativa. Unha parte pequena, moi pequena, non son cidadáns do Estado español, vale? Axudas para o transporte, 10 para ir, por exemplo, pois a un centro de saúde, vale? O bonobús hai que pagalo, ou para desplazarse ao lugar onde van a dormir, se van a unha pensión. Medicación, apoio en medicación, 12, contacto. Vales de alimentación que van á cociña económica, vale? Por que a cociña económica? Que provee con convenio co Concello de Santiago, do que o Concello forma parte, a alimentación. Produtos, lotes de produtos de higiene persoal, 40. Persoas que acceden a unha vivenda, isto é, a unha pensión de momento transitoria, 16. Campaña de frío, 47. Vale, esas cuestións de datos que fomos entregados para que conozcas máis. Pero eso non é suficiente, porque a situación de deterioro psicosocial e de desarraigo, catástrofe vital, a maioría delas cargan cunha mochila de catástrofe vital que está documentada o triple de calquera de nós. Pois é un traballo complexo, longo, que ten idas e voltas, moitos deles salen e van a recibir atención médica e volven. E volven outra vez. Vale. E non hai o básico, o sea que é longo. Por eso a premura de tempo nestes casos é complicada, porque vamos, volvemos, estamos todos traballando, é necesaria a coordinación e a veces, pois, Marcos, vou agora contigo, discúlpame, teño aquí a José Ángel, que quero lle preguntar tamén polo que están a dicir. Claro, nunca hemos puesto en duda. Hai unha contradicción, non? No, digo, non contradicción. Hai voluntad. Hai unha necesidade de tempo. No, hai voluntad. Recursos no sé, porque nosotros entendemos. Son públicos, mira. Ya, pero a veces. Faese con convenio con entidades sociais pola premura e a urgencia. Vale. Ese lle fala. Vamos a ver, es que aquí parece que los malos de la película somos los vecinos. De malos, No, ninguén falou de malos. Ahora aquí no. Por favor. Pero en declaraciones que hemos visto recientemente, poco menos que nunca hemos denunciado lo que pasaba, poco menos que casi nos inventamos una situación que está ahí, es palpable y la ve todo el mundo, y nosotros lo único que hemos hecho, lo que por desgracia en este país funciona, que es salir a unos medios de comunicación, denunciar una situación para que la clase política actúe. Es una pena que Compostela Monumental y Compostela Bella hayamos tenido que ir a la Valedora do Pobo cuando en el Ayuntamiento de Santiago hay 4 fuerzas políticas que conforman el gobierno y que debían de tener clarísimo que eso en una ciudad como Santiago de Compostela o cualquier otra ciudad, pues tendrían que haber actuado. No, tendrían que haber actuado. Pero a ver, a miña pregunta é esa suposta contradicción que hai, ahora me enseñas isto, me explicas, esa suposta contradicción que hai entre unha necesidade de tempo e
A miña pregunta, concretando, é, vede resultados, aínda que sexan La situación ha mejorado. Ha mejorado. Es decir, el nivel de agresividad que estas personas tenían hacia los viandantes, comerciantes y vecinos ha disminuido. Pero pensas que se podería facer máis? Hombre, yo entiendo que a día de hoy pasas por la Rúa del Villar, de hecho tenemos la sede en la propia Rúa del Villar y hemos venido hasta aquí para atender vuestra llamada, pues siguen estando allí, es decir, mochila, saco de dormir y todo lo demás. ¿Qué hemos comprobado? Sí, que en el albergue me imagino que en concreto van y por la mañana cuando regresan para estar ubicados o bien en la plaza o bien en la Sala Yago, pues vienen más adecentados, se nota que... Bueno, vamos a ver, precisamente esas persoas, precisamente onte que eu saí pola noite un momentiño, porque tiña que dar aviso de 2 persoas novas que estaban dormindo pola rúa, a ver se nos atopamos algunha vez os equipos da Cruz Vermella, porque gustaríame atopar e falar un pouquiño con eles. Os equipos da Cruz Vermella? Sí, o digo porque, vamos a ver, a xente que está, o sea, a estrategia pola noite é un pouco distinta de pola mañana, non? Entón, esa xente que anda máis ou menos polo casco antigo, ás veces, casco vello, ás veces van ao albergue non precisamente a dormir, sino, bueno, polo menos a pegarse unha ducha. Que é unha metodoloxía complementaria ao que aquí está a falar, é dicir, que se trata por lo menos, hai unha cousa que se chama un plantexamento de reducción do dano, é dicir, que unhas persoas que van a, é dicir, que con dificultad van a entrar en unos recursos normalizados, por lo menos que non vaya peor a situación. Hombre, mira, ven por aquí, pégate unha ducha, oye, pasa o xoves que está o médico, porque no albergue non solamente se dá comida e mantas, tamén hai unha asesoría xurídica, hai un par de médicos voluntarios, que por certo, bueno, pois han resolto bastantes. Pero claro, efectivamente, o problema é que os tempos coas persoas, volvo a repartir o tema das persoas, é dicir, cando falamos de persoas sen fogar, hai un problema xeral de casi todos, vamos, e por eso... Acaba de decir Concha lo que me parece, como unhas claves que xerar un vínculo, non? Sí, se chama... Claro, por eso pregunto se a vos vale os tempos... Pero vamos a ver, teño a Marcos aí que quero preguntarle tamén. Que el sistema está mal no es problema ni de los vecinos ni de los comerciantes, ¿no? Ni a lo mejor ni de cualquier ciudadano de este país, ¿no? Pero el sistema está fatal, porque no se debería consentir que se produzcan situaciones de estas características. Pero no se deberían consentir, correcto. Bien, pero eso no lo vamos a cambiar, eso está muy bien, pero nosotros tenemos que buscar una solución a una situación que tenemos en un entorno que ya de por sí está degradado. En ninguna ciudad do mundo o deron resolto. Bien, vale, perfecto. Si lo resolvemos aquí, seremos portada... Pero vamos a ver, nosotros hemos denunciado una situación que era y que es insostenible. Segue a día de hoxe para vos? Sí, sigue siendo. Y vamos a ver pues cómo va derivando el tema a medida de que venga el buen tiempo, porque a lo mejor más de los que estaban ahí, por suerte no están, pero pueden volver en un momento determinado. Dos equipos de limpieza. Nosotros en todo momento hemos reconocido la labor, que yo sepa, que hace el albergue, la Cruz Roja y FEAFES. Vale, siempre lo hemos reconocido. Casualmente. Vale. Siempre lo hemos reconocido. Porque los profesionales saben de lo que tienen que hacer y cómo tienen que actuar y a lo mejor nosotros lo desconocemos. Este Concello, co diñeiro de todos os cidadáns da cidade, prevé convenios notables con estas entidades para facer isto. Non se fai de casualidade, vale? Senón que hai un modelo detrás e hai un investimento, que non gasto, porque o investimento na calidade de vida de todos e nos dereitos de todos e todas é un investimento que fai este Concello, co albergue desde hai moitos anos, ahora mismo é de forma específica e explícita para manter o equipo de rúa e o programa de pensións con Cruz Vermella está nos orzamentos, a exposición pública vale 50.000 euros, con CEAFES para os pisos de... Quedounos claro. Marcos, xa que teño a Marcos claro, teño a Marcos. Vale, pois imos falar todos. Ti eres o presidente da Asociación de Veciños Casco Histórico. Casco Histórico, estamos no Casco Histórico. Como vivides vos toda esta situación?
Bueno, antes nada quería aclarar un pouco o que dixo antes José Ángel de que a Asociación Compostela Bella era que representa... Non me entredes agora tampouco nesa disertación. Por eso se quería decir que, bueno, por lo menos para que a xente que este na casa o sepa, que a mí non me representa a asociación, sino que me representa a Asociación Casco Histórico, a min e a outros tantos veciños, non? É unha asociación de recente creación, pero bueno, con el mismo respeto que comenta él, digo, claro, que a mí no me representa... Pero si quieres, un día se hace aquí una mesa y explicamos quiénes sois vosotros, y si sois vecinos, o si hay empresarios, y hay camareros, y hay cocineros, o lo que hay. Eu levo 35 anos. O representáis a los vecinos, o sois una amalgama de algo pero queremos falar, non, pero a ver, José Ángel, por favor, o sea, imos falar do que temos que falar hoxe. Es que al final imos falar do que temos que falar hoxe. Vamos a dar unha sensación á opinión pública de que hai unha asociación que representa a los vecinos del casco histórico. O certo, claro, a quien representa. O certo é que con todos os respetos, o que está claro que nos... O certo, perdón un momento, Marcos, o certo é que hai unha asociación, e que non é o tema de hoxe, o certo é unha asociación que se chama Asociación de Veciños Casco Histórico, que sodes cantos socios? Pois estamos chegando aos 200 socios. Os 200 socios? E temos outra asociación cultural, San Martiño Pinario, que supera moito esa cantidad. Vale. Ademais que eu quero dicir, por lo menos para aclarar a xente, sei que non é o tema, e a mí, aparte, non me interesa entrar nese debate. Cada cidadán da Zona Bella é libre de anotarse na asociación ou noutra, ou que unha asociación outra represente. O que está claro é que eu levo 35 anos vivindo na Zona Bella para que veña alguén a dicir que represento intereses hotelarios. Podemos centrarnos no tema, por favor, só pido eso. Sin dúbida, podemos centrarnos no tema. Disculpa polo tema, pero bueno, porque xa me parece o tema bastante complicado para transmitir o máis achegado á realidade para que estemos divagando e cada un soltando o seu discurso. Podemos facer un pouco de piña. Podemos facer un pouco de piña, claro, pero podemos facer un pouco de piña, podemos tratar de que o espectador nos entenda o que estamos a falar, que eso para min é o máis importante, porque ao final, se vos denunciades, é porque supón que non é un problema teu persoal, senón que é un problema ou unha situación complicada na cidade. Entón, chegado ao punto de Marcos, que ainda non falou, elevamos 25 minutos, Marcos, como cabeza dunha asociación que ten 200 persoas, vale, podo escoitar cal é a túa opinión? Bueno, a miña opinión é que é un tema moi complexo. A opinión da túa asociación? A miña opinión é que esta situación é moi complexa, non? A opinión que teñen os veciños, pois a ver, non se vou enganar, hai veciños que senten medo, hai outros veciños que senten inseguridade, hai outros veciños que están moi incómodos co que se está dando, e hai outros veciños que abogan por outro tipo de políticas máis complexas, máis a longo prazo. Isto non é un problema que Santiago se dé agora ou que se dé en Cervantes na época do Bloco do PSDG, porque eu, nos anos 80 e 90, como rapaz, viví na Praza San Martiño Pinario un problema de drogadición totalmente estancado. Falo dunha praza onde a drogadición era habitual a mañá, a tarde e a noite, onde estaba cheo de xiringas e onde os nenos, que éramos pequeños, tivamos que retirar as botas ao alcantarillado onde se empezara a xogar ao fútbol, non? O sea, que che quero comentar que en Santiago é algo que se leva producindo onde fai anos. Estado de Cervantes, que sigue manténdose, creo que son situacións diferentes. Bueno, hai uns meses tamén había unha voz de alarma, ou en unhas semanas, na zona de Fontiñas, na zona refírome, do centro de saúde, tamén quero dicirse tampouco, porque igual pensamos ou estamos transmitindo a imaxe de que o casco histórico... 34 casos temos localizados, non se trata de algo que en cantidade sea importante. 24 en Fontiñas. Hombre, en toda a cidade, 34 34 en xeral. En xeral, en Fontiñas, non dúas. Entón, Marcos, disculpa que... Entón, quero dicir que xusto do que falamos non é de cantidade, afortunadamente, é de complexidade. Sí, eu penso que é complexo, e eu penso, ademais, que eu e os veciños que os estive falando, que é unha situación que creo que non axuda crear unha crispación social. Claro. Porque ao final eso pode producir en determinadas persoas, porque tamén falo con esos outros veciños, que mellor teñen un sentimento de medo e iso pode provocar reaccións que non son para nada beneficiosas. Quero dicir que a veces se empezan a xurdir determinadas mentalidades que se empezan a compartir e poden ser perigosas. Con isto penso que a mesa de traballo que propón o Concello me parece un bo xeito de solucionar esta situación. Non só comento o Concello, sino que falei tamén con Cáritas. E, bueno, tamén falaba un pouco desta situación, onde eu penso que son problemas complexos, penso que unha mesa de traballo debería chegar a desenvolver un equipo permanente de estudo e análisis de políticas para chegar a crear solucións e que se convirta nunha política pública a longo prazo, porque creo que a corto prazo é moi difícil, porque detrás do que vemos ou detrás do que poñen
os titulares de xornais ou as declaracións de determinadas persoas, hai problemas psiquiátricos, de adiccións, que ao final non chega con dicir, bueno, hai que tomar unha solución. Isto é algo moi complexo, creo que leva tempo, creo que ten que haber xente experta no tema e creo que tamén teñen que estar ONGs, teñen que estar asociacións de veciños, que son os que transmitimos ao final os medos e as preocupacións da sociedade, non? Polo menos desta parte da sociedade, pero creo que sí, que é un problema complexo e que non se pode solucionar nun curto plazo. Xa que falábamos de veciños, nos saímos á rúa, fixemos unha enquisa, que lle agradezo aos compañeiros de informativos, e na que lle preguntamos a algúns veciños e veciñas pois que opinaban deste tema. E este é o resultado con moitas ideas ou con ideas non ideas de solución, digo con ideas que xa se teñen un pouco preconcebidas ao redor deste tema, que despois, si vos parece, imos analizando. Non é agradable velos, a ver, como que che fan unha cidade un pouco que lle poñan outro sitio, non? Eso sí, eso non me gusta, ves? A mí non me molestan, pero a ver, bonito non queda. Hombre, sacarlos del medio, por supuesto que no. Tiene que haber por parte del Concello, por parte del Gobierno y de la Xunta, ayudas para que estas personas se incorporen a la sociedad, ¿no? Pero eso de echarlos para el medio, son personas, o sea, el día de mañana tú te puedes ver en la calle como ellos, o sea, cualquiera. Yo, la opinión mía es que hay que buscar una salida, hay que buscar una solución. No sé cuál es, no sé cuál sería, pero hay que buscarle una solución, eso sí. Respecto que hai en donde están, pois non é bo, porque aquilo está todo orinado, está todo cheo de bebida, de roupa. O aspecto da zona non é bo, claro está. Yo no he tenido problemas con los indigentes, lo que encuentro que para el turismo es una cosa que es nefasta, porque, jolín, sabes, están con unas pintas que es bastante desagradable. O Estado, cas políticas que leva feito nos últimos anos, sobre todo a partir dos gobernos que nos levan á crise, con todo este grado de corrupción, están facendo que cada vez haxe este máis sector de poboación que se atope mal, non? Co cal, eu creo que o problema ten que partir dende arriba e actuar por concellos. Este problema non específico do Concello de Santiago, un problema que se dá desgraciadamente en todas as cidades do país e do Estado e que hai que afrontar tanto desde arriba como a nivel local. Entre as cousas que se din nesta enquisa, pois está a ubicación de outro sitio, dinse cousas como que bonitos non quedan, fálanse dunha reincorporación á sociedade. Non sei ata que punto influe ou non influe no turismo e tamén se incide que Concha lle daba razón nunha acción global, nunha acción propia única do Concello. Moito se fala, e a min é un tema que sempre me chama moito a atención, o de outro sitio. Non digo por vos, non? Digo, moita xente di outro sitio, non? Despois falaremos do tema. Compostela Monumental e Compostela Bella hemos sido moi claros, é dicir, que se malinterpretaron, porque además, aún encima, es que resulta que por haber denunciado la situación te insultan o incluso te dicen que estás mintiendo, ¿no? Lo cual, eso es falso. Están ahí para poder comprobar todo lo que estas personas sin techo pues han protagonizado en las últimas fechas. Hay grabaciones, hay vídeos, bueno, ha sido vox populi, ¿no? Es decir, no es un tema que se haya inventado, que nos hayamos quitado de la manga. No, pero en ningún momento nosotros hemos dicho de que esta gente pues quedan feos ahí. No, eu estou falando que escoitamos desde na enquisa. Un principio siempre hemos dicho que ha sido un tema social y que había que solucionarlo. Vale. Que nos da igual si tienen que ponerse de acuerdo el Ayuntamiento de Santiago, la justicia, porque algo tendrá que decir la justicia, porque, claro, aquí estamos partiendo de la base de que todas las personas que están sin techo son buenas personas. Pero es que ha habido problemas gordos con algunos de ellos que incluso han llegado a sacar una navaja y amenazar a una persona. No, perdona. Se ha llamado a la policía. Y no ha pasado absolutamente nada. Es decir, que estamos pensando de que son personas sin techo que responden y que en muchos casos, como hemos denunciado, no están, y lo podrá corroborar el experto, a lo mejor con sus facultades mentales en condiciones de poder saber lo que están haciendo. Pero José Manu, entiendo que cualquiera en su sano juicio no hace lo que hacen estas personas, con lo cual, a lo mejor, y ahí se malinterpretaron las palabras de Compostela Monumental, las mías, en que había que encarcelarlos o llevarlos a un calabozo. No, en todo momento
Compostela Monumental y un servidor dijo que si yo hago, o cualquier ciudadano de Santiago, lo que estas personas hacen en la calle, pasaría lo mismo. No, aparte de una sanción que me caería por orinar, defecar, llevar a cabo actividades sexuales en la calle, cocinar y demás, pues vale, en Santiago llegaría un momento determinado en el que me metería en el calabozo. Vale, pero mira, yo no he dicho eso, yo lo que he dicho es que estas personas necesitan de atención sanitaria, que en un momento determinado un profesional tendrá que decidir si estas personas están en su sano juicio o no. Es que estamos mezclando cosas. Vamos por partes. Sí, vamos por partes. No, es que la solución, ¿cuál es? Esperar a que dentro de un año y medio, como proponían en esa mesa que decía, que es verdad, tiene razón, ahí es cierto, estoy mirando las fechas, en diciembre tuvimos la reunión, efectivamente. Vale. 11 de diciembre presentaste. Sí, porque los plazos de reclamación de la valedora coinciden, efectivamente. Vale. El tiempo pasa que vuela. Claro. Y lo que decimos nosotros es que esas personas, si no están con su capacidad física para decir que sean atendidas, que puedan ocupar una vivienda, como en algún caso... Resulta que os médicos veñen, tú veis o 061, dejas hablar. Es decir, nosotros lo que decimos es que estas personas, incluso contra su propia voluntad, porque no rigen, habrá que atenderlas, habrá que llevarlas a un sitio y ser atendidas, intentar rehabilitarlas, curarlas, porque si no mañana podemos tener la desgracia de amanecer y con uno de ellos muertos en la calle. Entonces, claro, que a nosotros se nos eche toda la culpa de haber denunciado esto, decir que aún encima queremos alarma social cuando es mentira, es decir, es una situación que está ahí, que lleva años, que se está enquistando y que habrá que solucionar, por el bien de estas personas y por el bien de la ciudad y de los comerciantes de la ciudad y vecinos, porque lo que no puede ser es que tú le crees un estado de malestar a una persona que no tiene por qué padecer los insultos y las amenazas de determinados individuos. Ou amenaza, xa vos lo dixen na reunión, chamas á policía. Se llama a la policía. E constanos que a policía atende. Recuerdo que en esa reunión, para dubidar de que a policía local ou a nacional, se hai comisión de delito, atende. Una miembro de la policía local, en esa mesa que tuvimos, expliqué fecha y hora de lo que había acontecido, la amenaza, incluso amenaza de violación a una de las comerciantes, además con insultos, puta, te voy a violar, te voy a rajar de arriba abajo. Hombre. Se llamó a la policía local y la policía local no fue porque estaba atendiendo una manifestación de un partido político en no sé qué sitio. Y lo sabes perfectamente. Dudar. Lo sabes perfectamente. No, fue así. Eso é dudar entonces, do nosotros traballo lo que queremos, da policía local e da policía nacional se hai comisión de delito. En esa reunión, y es una pena que no esté aquí María Velleira, porque lo podría corroborar, fue así. Volvemos a decir, cuando hay una denuncia formal, yo no soy político, diante... ni vengo a vender si vos pisades non podemos escoitar. A mí me habéis invitado para que explique por qué hemos denunciado. Y ves dónde estamos entrando. Por esto. Entonces, que se han hecho cosas para intentar mejorar la situación. O que pasa que ti non deixas falar nin o moderador. ¿Cómo que no? Déixame facerche preguntas. Aquí nos están vendiendo un rollo político. Pero que non me deixas facerche preguntas. É que entendes que non me deixades ningún facervos preguntas. Yo lo que le quiero preguntar al profesional. Pero que ti non teñes que preguntar, déixame a min preguntar un momento. Yo lo que le quiero preguntar es si habéis... Non, a ver, non, xa está. Non, xa está. Non, José Ángel, por favor. José Ángel, por favor. O que non pode, non, Concha, por favor. O que non pode ir este debate por donde vos que irades. Este debate vai por donde o marco eu. Así de claro, que non me fagades poñerme así. O sea, por favor. Entón, eu quero facer preguntas tipo, ti estás dicindo que cando se chama a policía local non responde. Non respondió un día en concreto, vale. Vale, eso foi unha afirmación. Atendiendo unha manifestación. A segunda pregunta, algo que ti dis, que esta xente fai cousas que se ti ou eu fixéramos como ouriñar na rúa, nos sancionan. Pero claro, a miña pregunta é, que o que pregunto, a ver se eu estou tolo, se esta xente son xentes sen recursos, como podes sancionar? Claro, esa é a miña pregunta. Que dis? Que cando se cometa... Sí, por favor, claro. É que eso vestir para poñer exemplos. É que eu xa che dixen que non iba a entrar en esta tamén en Pelé. Claro. Podo decir as números de persoas que visitei onte. Non, pero querías poñer un exemplo en concreto. Un exemplo concreto, é dicir, cando hai pouco unha desas persoas máis significativas do Casco Vello, que aparece como, desgraciadamente, como a brasileira, o riojano, etcétera, con nomes así, nos periódicos,
que ten nome, chamase Sara, en concreto. E cando en mitad de... O que non se pode tampouco... Primeiro, punto un. Estou de acordo con Concha. Non deberíamos falar de persoas en concreto, en xeral. Espera, só un segundo, Íñigo, unha cousiña, só unha puntualización. A min tamén me cansa, como persoa que traballa no medio de comunicación, que sempre os medios de comunicación acaben demonizados. No caso de esta muller que ti dis, aparece con nome, porque ela concedeu unha entrevista a un xornal. Por iso falo dela. Pero non aparece como a brasileira, en ningún momento hai un respeto co seu nome. No teu periódico, e deixámolo aí. Pero en outro periódico sí. Por unha cuestión de intimidade, claro. A ver, cuidado, non vai a ser que... Non, ti non, por Dios. Non, a ver, non vamos a soñar... Respeto a dignidade de que... Pero podemos falar do tema, sí, por favor. É dicir, cando unha persoa en un momento público importante, como poden ser unha procesión, non solamente coñecida, etcétera, sino que efectivamente unha muller que vive na rúa, pois está nunha situación e ponse a orinar na mitad na rúa xusto cando pasa esa xente. É verdade que se pode reaccionar de moitísimas maneiras. E un delas, aínda que non a coñezas, e pode ser que te dé un pouco de medo así, pois podería ser, oye, ven comigo, invito a un café e podes facer as túas necesidades. Por exemplo, poderes ir ao contrario. Pero é que en ningún momento, por exemplo, esa estrategia se plantexou, como en outros casos, é dicir, esta xente que me quedo co último. Digo que ninguén se achega, perdona que a mí encantaríame que todos tuviéramos a forza de, o mellor, achegarnos. No. Hai comerciantes que han ayudado a estas personas y son los más afectados. Yo te puedo poner un ejemplo, el vicepresidente de Compostela Monumental, Jorge Rián de Torres, que los tuvo allí delante y los sigue teniendo, que le orinan, le defecan. ¿Quién va a entrar en ese negocio? Les ayuda, les da para comer y todo, y vosotros lo sabéis. Que sí, que te doy la razón. Que decir, y además la gente que tal, los que le dan los periódicos... de ir en contra de estas personas. Hay que buscar una solución, pero para todos. Vuelvo a decir, las primeras veces en algunos periódicos, en todo momento, vuelvo a decir que vosotros sois de los pocos que habéis dicho, no, esta gente se le ha ayudado y se habla con ellos y posiblemente incluso se les conoce personalmente. Y yo es a lo que voy. Este es donde yo lo quiero reconducir, que son personas que tienen nombre y apellidos, que tienen familias, y entonces el abordaje, y recojo lo mejor, hay una intervención que se queda así como un poquitín, y quizás es lo mejor de lo que he escuchado en esta tarde, es un abordaje muy complejo, porque cada persona, es decir, no son personas, es decir, cada persona de esas tiene una problemática muy concreta y difícil. Y si queréis resultados a corto plazo, pues realmente difícil. ¿Se puede solucionar? Sí, se puede solucionar porque hay algunos que han dicho esto se soluciona de dos maneras. Uno, incapacitándolos, etcétera, por ejemplo, e a outra solución é denunciar. Persona indigente, persona insolvente. Es decir, que le puedes poner una multa e salvo que ingrese en Teixeiro, ya me dirás. Imos un dos temas máis polémicos que te apuntaba xa o internar ou ingresar contra a súa vontade. Pero perdóname, de todo o que se falou aquí, como resume para a xente, para que nos entenda, o que falou Marcos, Sí, pero eso farémolo. No, pero que me interesa pero que a mí me interesa falar deste, claro, que a mí me interesa falar de algo que queda no aire. Con ese resume de que é unha situación moi difícil de abordar. Pero por favor, podemos seguir con este debate que temos que acabalo, podemos tocar este punto que me parece que é un punto tamén moi polémico, un punto que non quero que quede diluído na memoria da xente, sino máis ou menos tratar de darlle unha explicación do que queren uns e o que aportan outros. Entón podemos tratar este tema que os ingresos contra a súa, non sei se contra a súa vontade, non quero tamén utilizar esa palabra, vos decides que haya un facultativo, non? Unha persoa, un profesional que valore se esa persoa pode estar ou non estar na rúa. Vamos a ver. Xa está feito iso. Por eso mi pregunta anterior. Que, sí, Carlos. Es decir, nosotros tenemos claro que la situación es compleja. Siempre lo hemos dicho, no es fácil, pero hay que tener voluntad e intentar solucionarla. A lo mejor unos la tienen desde un punto de vista en donde hay un largo recorrido hasta buscar la solución final y otros consideramos que se podía hacer de una forma más rápida, ¿no? ¿Cuál es el camino vamos a ver, corto? son sin techo realmente, son sin techo. Vamos a ver. Obvio. No, obvio no. Vamos a ver, porque estas personas, yo he leído precisamente a la chica, en donde en la entrevista que le hicieron en el Correo Gallego, reconocía
que se le había ofrecido por parte del Concello, creo que una vivienda, y renunció a ello. Bien. ¿Puedo explicar? Sí, sí, me gustaría, porque tú eres el entendido y yo no. No, pero no, sí, de verdad. Me gustaría, pero realmente... No, pero imos escoitar a Íñigo porque... Imos escoitar a Íñigo. Voy a ponerte un ejemplo. Si una persona, mujer, que es... No, pero imagínate mujer, que es de otro país, que tiene vínculos familiares incluso por Facebook de vez en cuando, pero que además mucha gente no sabe que es epiléptica, podría ser, y, por ejemplo, te ofrecen irte a un piso, sin más, con unas llaves, vete a esa pensión, y a lo mejor no vas a dormir ahí y prefieres irte a dormir con otro de tus colegas, y dices, pero hombre, parece mentira, se le ha ofrecido. Ya, pero mira, es epiléptica, es mujer sola, y le puede dar más miedo a lo mejor quedarse en un piso que irse con otra persona que por lo menos sabe que le puede dar esa pastilla. Entonces, Íñigo, ¿no sería ideal que esa persona estuviera en un centro... cuidada, tratada y demás? Quiero decirte que cada persona... Fíjate esta tontería, esto que parece una tontería, se soluciona. Es decir, porque alguno puede decir, tú me preguntas, oye, una persona que tal, es que se le ha ofrecido un piso o rexeita y tal, no sé qué, vaya al albergue pero no quiere... Es que, por ejemplo, algún de vos sabe que, por ejemplo, epiléptica lle puede dar medo. Por ejemplo, a mí también daría medo. Por ejemplo, albergue. Hombre, es que parece que rechazan, digo... Eu tampouco viviría en un albergue, é dicir, que un recurso de emerxencia, con un recurso de emerxencia. Bueno, que decir, que hai outras maneiras de abordar, pero tamén faltan recursos e faltan, etcétera. O sea, que se queredes solucións rápidas, difícil. Concha, imos ir rematando. Solo quero decir que me desagrada profundamente, incluso éticamente, deontolóxicamente, que se fale de persoas, casos concretos, donde observamos comportamentos e situacións que só son un síntoma do deterioro persoal e psicosocial e a extrema vulnerabilidade na que viven. Con todo, teñen todos os dereitos de todas as persoas. E un deles, básico, é decidir onde van a ir e onde non van a quedar. E dito isto, voume remitir ás manifestacións que fai a Asociación Galega de Saúde Mental sobre o particular da vontade destas persoas. Un dos aspectos que maior inquietude nos causa é o que atinxe a suxestión de intervencións coercitivas. Aínda que existen figuras xurídicas, é dicir, que ten que mediar un xuízo ou unha xuíza, para a protección das persoas con dificultades psíquicas, sempre deben contemplarse desde a excepcionalidade absoluta, respectando a legislación vixente sobre os dereitos das persoas e dentro do contexto dun plan individualizado sociosanitario. Non é porque nós, calquera de nós, nunha posición de superioridade, estimemos que sería o mellor para estas persoas. Non, son persoas con dereitos, con vontade e plenas facultades para decidir. Vamos, el resto no tenemos ningún derecho por lo que veo. Es decir, no tenemos ni derecho al pataleo, sobre ni tenemos derecho de denunciar nada, dónde durme esta persona, y mañana a lo mejor tenemos el derecho de ser apuñalados, insultados y vejados. Ou unha xuíza pode restringir a súa vontade. No demais, esta persona está equiparada por que temos un estado de pleno dereito para todos, a usted e a min. E pode decidir se durme ou se pasa o día aí ou vai, como nós, a esta tertulia. E remítome ás preocupacións dos profesionales que traballan todos os días. Chegou ao final desta tertulia. E claro, non hai camiños cortos. Tamén nos recoñecen. Non hai camiños cortos e, por desgracia, las hemerotecas volverán a demostrar que seguimos exactamente igual que hace 20 años. Supoñan vulnerar dereitos das persoas que están na situación de maior vulnerabilidade. Chegou ao final do programa. Marcos, pídoche disculpas porque falaches somente unha vez. Íñigo dixo que foches das lecturas máis lúcidas. Según Íñigo. Perdón, para mí, o máis axeitado, aínda que... Moitas grazas aos catro. O que hai que dicir é que é un tema complexo, hai moita opinión na rúa. Pero sabéis que temos posicións distintas, que algúas tampouco tan nalgúns puntos non estades tan cortos, falase de algúas cuestións serias, como eso, vontade das persoas, dereitos, vale? E nós sempre planteamos que o que traemos sobre a mesa é unha abordaxe complexa. Vulnerados, vale? Dereitos tamén vulnerados. Non solucións
rápidas. Vos non tedes tempo. Non nos desconocemos, claro. Vos necesitades solucións. No, pero no es tener tiempo, no es tener tiempo, es que vemos que no hay voluntad de hacerlo. Ata aquí. A vontade creo que estuvo sobre a mesa. Ata aquí. Ata aquí temos o programa. A que se nos muera uno en la calle, eso é Ao final o que estamos facendo é repetindo mesmo que xa falamos minutos antes. Profesional que es el que entiende el tema. Pois despedimos os 4, Íñigo Arranz, educador de rúa voluntario, moitísimas grazas por vir ata aquí. Marcos Pombo, presidente da Asociación de Veciños Casco Histórico, tamén un placer contar contigo nesta mesa. Concha Fernández, concelleira de Políticas Sociais, un placer contar contigo. Gracias pola oportunidade de poder contar o que estamos facendo todos os días. Que non se xa a derradeira vez que esteas connosco. A disposición sempre para o diálogo e a comunicación. E José Ángel Blanco, xerente de Compostela. Un placer, 4 años e medio despois estar aquí de novo. Pois moitísimas grazas por vir. E xa saben, isto foi o Faladoiro de hoxe, trataremos de traer máis temas dos que se está a falar na rúa. Marchamos, están en Correo Televisión. Sexan moi felices.